A renuncia da empresa obrigou a iniciar novamente o proceso de contratación dende a publicación dos pregos ata a presentación de ofertas para poder proceder á adxudicación da obra. Temos pendente o saneamento na Rocha, na parroquia de Serres, unha demanda que se leva facendo no noso concello dende hai moitos anos. Este proxecto por fin foi aprobado dentro do POS 2016 do ano pasado. É un proxecto que xa estivo adxudicado e incluso asinado o contrato. O problema é que o día que veu a empresa que asinou o contrato, que foi adxudicataria que asinou o contrato, o día que veu a empresa para facer o replanteo da obra, en lugar de facer o replanteo, lle comunicou ao Concello que renunciaba a esta obra, o cal causa un dano importante ao Concello porque significa un retraso enorme na execución desta obra necesaria e que leva sendo tantos anos demandada. Isto significa, como o contrato xa estaba firmado, significa que hai que volver a iniciar o proceso de cero, volver a publicar os pliegos, volver a darlle oportunidade ás empresas que queran a que presenten a súa oferta e a todo o proceso de adxudicación. Trátase dunha obra de gran importancia, posto que permitirá dotar de saneamento o núcleo da Rocha e eliminar un punto de vertido da Praia da Virxe, onde se empraza un dos principais bancos marisqueiros da Ría Murada. Quero dicir con isto que o novo proceso de adxudicación, que non nos quedou máis remedio que facer por renuncia da anterior empresa, está moi avanzado e agardamos e desexamos que en breve empece esta obra tan necesaria e esperada pola xente da Rocha. É unha obra, ademais, que incide na calidade da auga da Praia da Virxe, onde temos o maior banco marisqueiro, co cal é un valor engadido á hora de realizar esta obra. Na reunión celebrada esta mañá procedeuse á apertura do sobre das ofertas presentadas, polo que unha vez valoradas, o Concello agarda poder adxudicar a obra.